Pois nada, que desta vez non pudo ser. A revista Nosa Xente do Redor non acabou como premiada, pero estamos nominados e foi un placer estar aquí, verdade? Home, eu estou como quen sube e non baixa, o sea, non podemos subir. Se eu che contara. Se eu che contara, é así a vida. É o que vos vou dicir, rapaces. Eu que che vou dicir. Estivemos a puntiño de ser premiados, pero non nos nomearon, porque senón foi culpa deles, porque a nos se nos nomearon, imos, verdad? Vamos, ti estabas Elisa a punto de saltar ao escenario, Nino. E nos de darche uns aplausos tremendísimos. Aí o temos todo maqueado, que a cousa... Como uno con moita dignidade, non se veo abaixo. Non. Díceme que o ano que ven volveremos. Traigamos un discurso preparado, vámoslo Que guardar. preséntallo, por favor, enséñallo aquí a xente. O teu discurso estaba clarísimo. Pero non un discurso profundo. E vámoslo guardar para o ano que ven. Bueno, pois... Estupendo. O ano que ven volvemos, se eu che contara. Si, non se che o dixera tamén. O que pasa é que se decimos todo, tamén todo se sabe. Como era aquelo, César? Que os galegos poden estar 2 días... 2 días falando sin dicir nada. Exactamente, con frases feitas, verdade? Se eu che dixera. Vouche dicir unha cousa. Tamén porque hai que dicir que ás veces é mellor estar calado. Bo, mira, nenos... O que cala, escoita. E o que escoita, aprende. Exacto. E nós vamos a escoitar que desta vez non nos lo deron. Non é porque nós non o quixéramos. Nos queríamos. Estaba verde. Estaba verde. No, bueno. Era demasiado pronto, viñasenos moito, ao mellor íbamos moito arriba. Igual nos enchoupábamos. Exactamente. Bueno, se seguimos aquí non comemos os petiscos. Pois ímonos. Vamos a non pudo ser, o ano que ven será, se non é por ano será para o seguinte. Aí imos estar. Noraboa, xente do redor. Noraboa, rapaces.